O informe sobre a situación dos órganos xudiciais feito público hoxe pola sección de estatística do Concello Xeral do Poder Xudicial evidencia os importantes efectos que tivo a folga de funcionarios que dende febreiro a maio afectou o normal funcionamento da Administración de Xustiza en Galicia. Entre os pasados 1 de abril e 30 de xuño, os órganos xudiciais da comunidade resolveron 68.943 asuntos, fronte aos 84.991 que se finalizaron o ano pasado nas mesmas datas, o que significa un 18,9% menos. O termo do trimestre quedaron pendentes 151.063 asuntos, un 28,8% máis que na mesma data do ano anterior, cando estaban en trámite 117.280. A provincia de Ourense tiña pendentes o finalizar o período estudado 14736 asuntos, fronte aos 13711 do inicio do trimestre, é dicir un 7,4% máis. En canto a casos ingresados en Ourense foron 8353, dos que se resolveron 7352.